Ben bo día a todos e a todas. A verdade é que sería imposible resumir en 5 minutos todos os desastres provocados pola acción decidida do goberno contra os intereses xerais de todos os galegos e as galegas. O plan mineiro, a fusión das caixas, a lei do solo, o desastre de Angrois e a súa xestión posterior, a estafa a sanidade pública perpetrada co hospital privado de Vigo, a ruína do sector lácteo, a fallida lei de acuicultura, etcétera, etcétera, etcétera. Sería difícil, ademais, destacar un desastre sobre outro, pero, dende logo, dende o meu punto de vista, sen dúbida, un dos maiores desastres aos que tivemos a desgracia que asistir todos os galegos e as galegas foi, dende logo, a política lingüística deste goberno, un verdadeiro lingüicidio perpetrado polo goberno de Galicia a través, fundamentalmente, do decreto do plurilingüismo, un decreto que, dende logo, supón un verdadeiro atentado contra os dereitos lingüísticos do noso povo. E esa é a realidade. Non o dice solo a Alternativa Galega de Esquerda, non o dicen solo todos e cada un dos grupos da oposición neste Parlamento. Aquí xa se dixo, o di todos os informes de todos os organismos mínimamente independentes do noso país e de fora del. A Comisión Interuniversitaria de Política Lingüística foi clara ao respecto. A Real Academia Galega, o Instituto Galego de Estatística, o Consello da Cultura de Galicia, o Consello Escolar de Galicia, o Consello Consultivo, a Mesa Sectorial de Educación. Como moi ben dixo a señora Burgo, non remataríamos en toda a mañá de citar o prego de agravios que supón esta norma. O informe do Consello de Europa para o cumprimento das linguas minoritarias e rexionais xa no ano 2012 alertaba claramente do atentado que supuña o decreto do plurilingüismo contra os dereitos lingüísticos de Galicia e, polo tanto, do seu flagrante incumprimento. E, novamente, o informe do ano 2015, o Consello de Europa di que o decreto do plurilingüismo é incompatible, absolutamente incompatible, co cumprimento desa Carta Europea. Pero tamén deixa moi claro a realidade do galego en ámbitos como a xustiza, a sanidade, os medios de comunicación, etcétera, etcétera. E chegados a este punto, cando eu creo que xa o temos dito todo, cando eu creo que xa se ten aclarado suficientemente dende o punto de vista político, pero tamén dende o punto de vista científico, o carácter absolutamente retrógrado desta norma, eu me pregunto que máis ten que pasar, que máis ten que acontecer para que o goberno galego rectifique. O fixo recentemente coa lei de cultura. Por que non o fai en materia cultural e lingüística? Por que nese eido non? Que ten que pasar para que rectifique o Partido Popular? Neste momento crucial, ademais, para a historia do noso povo, para a historia do noso país, no que o Partido Popular se adica a ir laiándose polas esquinas de que ninguén quere falar con él, de que ninguén quere gobernar con él, nin tan siquiera Ciudadanos, chegamos xa a ese extremo, de que nin Ciudadanos apoia o Partido Popular. Non ten pensado o Partido Popular preguntarse polos motivos da súa máis absoluta soidade política? Pois ten que ver moitísimo co que estamos falando aquí, coa súa incapacidade para dialogar, coa súa incapacidade para escoitar, coa súa incapacidade para razoar e, sobre todo, coa súa incapacidade para servir o interese xeral. E estas son as condicións que ten que ter un goberno democrático: escoita, diálogo, razoamento, servir o interés xeral. Son os mínimos democráticos que debemos exixir todos os cidadáns. O Partido Popular amosa nesta cuestión, como en moitas outras, unha actitude absolutamente totalitaria, unha actitude absolutamente impositiva e unha actitude antidemocrática. Polo tanto, dende o meu punto de vista, dende o punto de vista da Alternativa Galega de Esquerda, a política lingüística do Partido Popular é absolutamente totalitaria, conculca dereitos fundamentais, e polo tanto, ten que rectificar se quere ser un goberno cunhas garantías mínimamente democráticas. Por eso, a Alternativa Galega de Esquerda vai apoiar esta iniciativa. Agardemos que por unha vez, e nunha materia tan importante como esta, o goberno de marcha atrás. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Vázquez.